Pero aí, como decíamos, e que vamos ocuparnos delo agora de seguido, pois algunhas cuestións reivindicativas, unha delas, que vai a ser a primeira que analicemos agora de seguido, pois ten que ver co o tema educativo. Indudablemente, pois xa se está vendo o horizonte do próximo curso académico 24-25 e dende a CIGA Ensino, pois acaban de denunciar o feito de que no CEIP Pío Cabanillas de Dozón se vaya a producir nese vindeiro curso unha reagrupación de toda a primaria. Bueno, que nos entenden perfectamente todos vostedes. Isto significa unha única aula para todos eses chavales que cursan primaria dende primeiro ata sexto e que significa, pois iso, que haxa idades diferentes entre 6 e 12 anos que convivan nunha mesma aula. Tamén falan de supresión de prazas de docentes para o vindeiro curso, que quero saudar ao responsable de CIGA Ensino en Deza Tabeiros, a Xosé Nogueira. Xosé, que tal? Bo día. Moi bo día. Hola, bo día a todos. Bueno, que obviamente, aínda que os chavales si agora mesmo pois están fora das aulas e a comunidade educativa pois exactamente o mesmo, non é menos certo que, claro, xa estamos ollando ese próximo curso que vai arrancar o 11 de setembro e que, polo que vos significades, Xosé, no caso do CEIP Pío Cabanillas de Dozón, vai a conlevar ese curso 24-25 varias novidades e que considerades que non son precisamente positivas. Sí, efectivamente, non, como acabas de comentar ti na introducción, bueno, pois este mesmo luns nos enteramos, non, a través do profesorado do centro, que a través da inspección se lle comunica que se vai facer ou se vai proceder ao agrupamento de toda a etapa de educación primaria nunha única aula. Hai que dicir que estaban en estes momentos xa en dúas aulas e que pretenden agrupar a todo o alumnado nunha aula, reducindo unha unidade. Eso terá que publicarse no Diario Oficial de Galicia a finais deste mes, mentres non, pois efectivamente aínda hai marxen para que a Consellería rectifique aí a nosa intervención, porque entendemos que efectivamente isto supón ou vai a supoñer un deterioro para a calidade educativa dos cativos e das cativas que cursan aulas en Dozón, non? Entón, bueno, non só é o agrupamento, sino o feito de que o recorte da unidade supón a aplicación do catálogo de postos de traballo e con un centro, con unha unidade de primaria corresponde pois o especialista de primaria e o especialista de inglés compartido e neste caso, como teñen tamén unha aula de infantil, correspondería un especialista de infantil, pero que pasamos ou perdemos o especialista de educación musical e o especialista de educación física, non? Entón, bueno, o agrupamento non só é o feito de que os cativos compartan unha aula, senón que ademais non vai haber profesorado especialista para poder darlle as súas materias en igualdade de condicións que calquera outro rapaz do país ou da comarca do Deza, non? Xosé, cal é o motivo polo que se esgrime que a partir do curso que ven vai haber esta reagrupación? Bueno, presentaches moi ben, dixeches que era o responsable da CIGA Ensino, non da administración. Entón, os motivos sabraos a administración. O que sí está claro é que nós non entendemos que haxa motivación neste momento. Por dous motivos, basicamente, non? O primeiro, que ten que ver co número de alumnado. Estamos falando dun centro que sí é certo que ten pouco alumnado, que ten 26, 27 nenos, pero que do ano pasado a este ano, é dicir, do curso que casi ainda non rematamos, non? O curso que casi vamos a empezar, pois a paridade de un neno. Pasamos de 27 a 26 cativos. Por lo tanto, non há unha perda de alumnado tan grande como para que se justifique, por ese motivo, non, a reducción de dous mestres especialistas e o agrupamento de toda a etapa de primaria nunha mesma aula, non? E logo outro motivo que tamén eu creo que é de peso e que, ao menos a non nos fai pensar, é que é un cole no que recentemente acaban de facer unha inversión económica importante na rehabilitación ou sustitución de determinados elementos que xa levábamos tempo demandando, non? Como ten que ver as ventás, como as janelas, como ten que ver os tellados e demais. Por lo tanto, si realmente, e hai unha terceira parte, pero si realmente acaban de facer esta inversión é porque non tiñan previsto facer este recorte, non? E xa a terceira, que é o que a nos nos desconcerta tamén, non? Recentemente, no curso no mes de outubro, novembro, o profesorado participou nun concurso de traslados, non? E acaban de adxudicar, máis ou menos no mes de maio, xa houve publicada a adxudicación de dos destinos definitivos, ou decir, hai dúas profesoras que acaban destino definitivo en este centro, precisamente para o curso 24-25, que se incorporarían o día 1 de setembro, e van ver que no caso dunha delas si se vai incorporar, porque é profesora de inglés e, polo tanto,
pasa de ser un destino definitivo a tempo total, pasará a ser compartido, pero se vai incorporar ao centro, pero a outra profesora vai ser suprimida xusto antes de chegar a incorporarse ao centro, non? Por lo tanto, non entendemos as motivacións que pode haber para aplicar estes recortes en estes momentos, e o único que explicaría todo isto é cando alguén da administración actúa única e exclusivamente pensando desde a perspectiva económica. Entón, a legislación permite o agrupamento a unha aula mentre non nos pasemos dos 25 nenos e, bueno, creo que tampouco estamos en período electoral en estes momentos, verdad? E entón, bueno, pues mira, igual en estes momentos podemos aplicar o agrupamento e aquí ninguén di nada, ou se ninguén di nada, pois aforramos cartos, non? Porque ao final aforramos efectivamente dos docentes, pero claro, cando falamos de aforro hai que ter en conta en que se aforra, non? É dicir, aquí a educación non ten un custe, a educación é unha inversión para as nosas crianzas, non? E polo tanto eu creo que os rapaces de Dozón e as rapazas de Dozón teñen o mesmo dereito que calquera outros a recibir as aulas nas millores das condicións no ensino público, non? Bueno, decíades vos, Xosé, que isto semella, e os que teñen certa idade se lembrarán perfectamente, pero que isto é un pouco voltar a vista atrás e voltar a aquelas escolas unitarias. Sí, bueno, incluso as escolas do Ferrado, se me apuras, non? Que os máis vellos incluso se lembrarán, non? Delas tamén, non? Pero efectivamente, sí, o modelo das escolas unitarias, na que todo o mundo estaba recuperado e un único mestre se encargaba de toda a educación, de todas as etapas a un mismo tempo, non? Porque aquí a comunidade educativa tamén debes coñecer unha cousa, é dicir, no que ten que ver co profesorado, o profesorado vai traballar as mesmas horas, non se trata de que o profesorado vai a ter que facer máis horas, non, o profesorado vai a traballar as mesmas horas, eso sí, vai ter menos tempo de dedicación na aula, porque non é o mismo ter nenos dunha única idade na que vas a ter todo o tempo para eses nenos desa idade que compartir as mesmas horas para os nenos desde sexto hasta primeiro, ao revés, non? De primeiro a sexto de primaria, non? Donde con uns estarás traballando para entendernos en linguaxe coloquial, non? Con uns estarás traballando a división, pero con outros estarás traballando a suma, a resta, a multiplicación, e con outros estarás facendo xogos de lectoescritura, non? É dicir, en realidade, claro, a rapazado acaba de ver mermada a atención individual que o docente lle vai poder dar, evidentemente, porque as horas son as mesmas, pero a diversidade en aula é maior, por lo tanto, teño que atendelos a todos, non? Hai aínda tempo, decías ti, bueno, queda tempo aínda, a lo menos, de que esta vosa petición e ademais esta reivindicación sexa atendida. Se vai a pedir, lóxicamente entendo dende a CIGA, que isto se poida modificar antes de que comece o curso 24-25. Claro, correcto. En primeiro lugar, porque aínda non se materializou. Para que se materialice, hai que publicar no Diario Oficial de Galicia e todos os anos a finais deste mes se fai así. Hai anos nos que finais deste mes e anos nos que se fai a primeiros de agosto. O que se publica é a nova relación de catálogos de postos de traballo. Por lo tanto, mentras non se publiquen aí, tanto a apertura de novas aulas en centros onde fan falta, como a reducción de aulas en centros onde non fan falta, mentras non se publique, aquí non se vai materializar nada. Nós o que entendemos é que en concreto, esta reducción non ten sentido, non há lugar a facela e reivindicamos que se manteña polo ben, xa digo, polo ben dos cativos e das cativas que cursan aulas no Pío Cabanillas, non? Bueno, iremos y estaremos pendientes a ver si finalmente pues hay posibilidad de que esto se mude. Aproveitando que nos acompañas, Xosé, quero marchar así un momentiño. Estábamos en Dozón e imos a irnos ata Silleda, porque creo que aí tamén tedes encima da mesa outro problema sobre o que estades agora mesmo traballando e tentar buscar pois iso unha solución o máis axeitada posible, e ten que ver co ciclo medio de formación profesional daqueles chavales e chicos e chicas, en que se entendan, mozos e mozas que escollen ser guías no medio natural. Estos chavales realmente agora mesmo, e centrándonos neste ciclo medio, creo que hai unha carencia importante e que precisaban urgentemente de máis recursos. Que está pasando con este ciclo exactamente agora mesmo en Silleda? Pois sí, mira, ao igual que no caso anterior, aquí do que se trata son de decisións de corte político. Non son decisións técnicas, sino son decisións de corte político. Nun caso, al revés, bueno, evidentemente nos dous casos quen está detrás é a Consellería e, polo tanto, o señor Román, ao que inclamamos, non, a que atenda as razóns e resolva o problema, e, por outro lado, neste caso concreto, é a propia Dirección Xeral de Formación Profesional
a que, digamos que non está dotando dos orzamentos económicos necesarios para que o ciclo se poida manter. E digo, é un ciclo no que o alumnado se prepara e ten contacto con, bueno, ten aulas de equitación, vale? É un ciclo onde os rapaces se preparan para facer barranquismo ou guiar a xente, logo aos turistas facendo barranquismo e, polo tanto, teñen que ter conecementos e experiencia na auga, no medio acuático, polo tanto, teñen aulas de piscina, teñen aulas de equitación e fai que o ciclo no seu conxunto seña máis costoso que algunha outra etapa educativa. Entón, se é certo que no seu momento a Consellería dotou o ciclo dunha partida económica para, digamos, para arrancar o ciclo, é certo que despois, durante o mantemento dos anos, os desgastes e o mantemento dos elementos van generando un custo, non? E, polo tanto, ou hai unha dotación orzamentaria para manter este centro, ou senón nos veremos, como mesmo chegou a decir a directora xeral de FP, bueno, que había outras alternativas a través, bueno, das realidades virtuales, non? Entón, eu quixera ver a esta muller, a esta Eugenia, non? Pois, facendo doma de cabalos con unhas gafas de 3 dimensións, non? Eu creo que, bueno, ou non sabe do que fala, ou realmente, bueno, non sabe onde se está metendo, non? Porque son auténticas burradas as propostas que fan para o mantemento do ciclo, non? Porque estes chavales carecen realmente de todo isto ou teñen que desplazarse para poder materializar físicamente pois todos estes adestramentos no mundo acuático? Correcto, coméntoche. Para poder facer digamos, o aprendizaxe da perspectiva práctica, o Concello de Silleda non ten unha piscina pública, por lo tanto, o alumnado se está desplazando ao Concello da Estrada, á Academia Galega de Seguridade, á piscina da Academia Galega de Seguridade, a facer ali as aulas de piscina. E igualmente, co tema de equitación, que tamén se están desplazando a un picadeiro. Entón, os desplazamentos dos cativos dentro do centro base, a estes dous lugares, os está acarreando o centro educativo. Claro, só os desplazamentos en autobús destes cativos, de conta que estamos falando de 20-25 rapaces, supón un microbús, ir e volver. Entón, por eso dicía que son ciclos que teñen un custe máis elevado, non? Entón, claro, se ti non mantés a dotación orzamentaria para que o ciclo se poida manter, nos acabaremos vendo que un pouco o elemento que une estes dous conflitos, digamos, ¿no? Nos acabaremos vendo que aqueles concellos ou aquelas poboacións máis rurais, igualmente pois máis desfavorecidas por contar con menos servizos públicos xa de per se, bueno, pois veremos que onde efectivamente a formación do alumnado en eses centros se ve totalmente desfavorecida con respecto a outros, non? Entón, nós o que exiximos é que os rapaces son iguais en todos os lados, verdad? Entón, pois todos deberamos ter os mesmos dereitos. Que non sitios é máis costoso que en outros. É evidente, porque aquí cando tes uns servizos públicos que o podes usar e que son de balde, home, pois podes aforrar outras partidas, non? Pero cando non hai servizos, pois habrá que dotar aos territorios de servizos, non? Porque senón, e agora é digamos un tirón de orellas para os políticos, non? Que sempre nos falan de que para loitar contra o despoboamento hai que facer políticas activas. Bueno, pois que fagan políticas activas para loitar contra o despoboamento, verdad? E que efectivamente a xente que vive no mundo rural que teñamos ao menos os mesmos servizos que teñen a xente que vive noutras contornas, non? Bueno, e que é o momento máis acaído para elevar todas estas reivindicacións antes de que comece o vindeiro curso. Claro, porque ti date conta de que tanto a dotación no caso de Silleda, non? Como a apertura ou non da outra aula se vai a materializar o día 1 de setembro. E dende aí, pois pouco máis vai haber que facer. Efectivamente, despois o centro terá que buscarse a vida e terá que resolver como poida, non? Pero, efectivamente, como non haxa unha resposta por parte da administración nos días que faltan de xullo ou no mes de agosto, pois efectivamente os centros, mesmo desde unha perspectiva de planificación, se atopan coas mãos atadas, non? Dicir, bueno, cantos profes vamos a estar o ano que ven aquí? Pois non o sabemos, mira, e para o ano que ven vamos a contar con diñeiro para poder pagar o que nos cobran na piscina e o que nos cobran de transporte, ou realmente vamos a ter que decir as familias dos nenos do ciclo, mire, es que para o ano que ven van a ter que pagarse ustedes o transporte, e claro, estamos falando de que é un ciclo medio e que hai rapaces menores de idade, non? Porque se me fala de que é un ciclo superior, onde estamos falando de rapaces maiores de idade, hasta podo entender
atendelo, verdad? Pero que estamos falando de cativos de 16 e 17 anos, donde ademais temos unha problemática de servizo, de lo que ten que ver co servizo de transporte público, verdad? Non hai un servizo de transporte público que leve rapaces de Silleda á parroquia de Barbude no Concello da Estrada, non? Entón non teñen esa ferramenta. Claro, falamos diferente se falamos no centro de Vigo ou no centro da Coruña, verdad? Que os rapaces se poden mover en transporte público, pero aquí non, non? Entón, é unha dificultade que ten este territorio, é unha peculiaridade que ten este territorio, por lo tanto habrá que atendelo e habrá que dotar orzamentariamente ao ciclo os cartos necesarios para que os rapaces poidan practicar a natación, o socorrismo e a doma de cabalos e a guía de cabalos, si logo queremos realmente que sean vos profesionais saídos da formación profesional, non? Porque escoitamos aos políticos como se lles enche a boca a falar de la mejor FP del mundo e depois nos topamos que a mellor FP do mundo, bueno, non en todos os sitios é a mellor FP do mundo, non? Ou polo menos non se fai nas mesmas condicións, non? Que é un pouco o que reclama o centro de Silleda, non? Xosé, pois, bueno, aí quedan as reivindicacións. Veremos si finalmente pois se atenden. Tentaremos pois iso, seguir de preto, como sempre, pois ambas as dúas cuestións e como sempre tamén agradecerche que nos acompañaras este mediodía. Que disfrutes deste xoves, Xosé, moitas grazas. Veña, moi ben, moitas grazas. Unha aperta. Nada, estamos en contacto, un saúdo. Un saudiño, pois manterémonos en contacto. Obviamente, Xosé Nogueira, que é o responsable da CIGA Ensino en Dezotabeiro. Saben vostedes que, aínda que o curso pois está rematado, xa temos aí as portas o seguinte e que arranca pois con unha serie de reivindicacións.